Na entrada a Corcoesto, situada nun val de falla, atopamos o lugar de Vello. Nel alterna a presenza de cabazos de pés con cabazos de graneira ou tipo coristanco. A aldea de Perrol componse dunha única casa, a situada a maior altitude no concello. En Corcoesto a nobreza encárnase na Casa dos Collazo. Os seus escudos presentan unha aspa acompañada de 4 flores de lis, 2 caldeiras con serpes, un castelo con 3 lises e unha águia. Un dos seus propietarios, Miguel Collazo, conseguiu en 1670 integrarse no Tribunal do Santo Oficio. Entroncado con este pazo estivo o poeta barroco Bernardo Antonio de Ribera y Collazo. A igrexa de San Pedro presenta unha fermosa estampa cos seus camelios enmarcando a fachada e a gran torre campanario barroca. En fronte, a casa reitoral, co seu cabazo e un pombal. En Corcoesto hai unha minicentral hidroeléctrica. Dende unha represa, nunha canle conduces a auga que despois poñerá en funcionamento as turbinas. Todo este treito de río é espazo troiteiro. Continuando río arriba, chegaremos a un dos espazos etnoculturais máis importantes de Cabana de Bergantiños, Santa Mariña do Remuíño. A carballeira do Remuíño é centenaria. Cada 18 de xullo celébrase aquí unha sonada romaría. A sombra dos carballos érguese un particular cruceiro. Anverso de corazón cravado de espadas, reverso de coroa de espiños e unha serpe. Na fachada da capela había unha deusa prerromana da fertilidade que actualmente está na ábsida da parroquial de San Martiño de Cores, en Ponteceso. Na fonte do Remuíño lavábanse os ubres das vacas para que desen máis leite. Tamén o facían as mulleres cando tiñan que amamantar nenos. Por un camiño ao lado da carballeira chegamos a unha boca de mina. Un dos trazos fundamentais de Corcoesto foi a existencia de extracción de cuarzo aurífero. Como mostra disto, as numerosas bocas de mina que hai na parroquia. Incluso un dos seus montes leva o nome de Monte Furado pola abundante presenza das mesmas. Aínda se manteñen en pé as casas da compañía mineira.